A Escola de Teatro Municipal naceu hai uns 6, 7 anos, un pouco que a idea de formar o grupo de teatro municipal. Era imprescindible que os seus integrantes tivesen unha formación en materia teatral. Non? Unha oferta didáctica que trata de formar capacidades, de mellorar habilidades, de reforzar a súa autoestima. Chegan moitos docentes, moitos profesores, buscando ferramentas para poder dirixirse aos nenos. Tamén é a nosa tarefa de formar actores. Sin embargo, non é a nosa tarefa principal, non? Aínda que poida parecer paradóxico. Cos nenos, polo xeral, hai que traballar sempre con moita máis paciencia e moito máis a longo prazo. Non? Xa o grupo juvenil está aquí porque empezou cando era neno e tamén veu un pouco obligado polos pais. E depois está o grupo dos maiores, que é un universo aparte. Non? E os maiores, estamos falando de grupo de maiores, pero bueno, hai xente de 16 anos, convivindo, interaccionando con xente de 50 e pico. Son moitas as motivacións que trae alguén aquí e, por tanto, a oferta da escola ten un pouco que dar resposta a todas estas motivacións. Que fai a escola, que fai a técnica? Ten que ser el quen controle a situación e non a situación a el. Sei o que é un actor realmente. Un actor é un auténtico farsante. É dicir, un farsante maravilloso. Non? O actor está pensando de forma técnica. Non? Ves que a xente o que fai é tratar de deixarse arrastrar pola emoción porque pensa que está transmitindo máis e non é así, non? Sino todo o contrario, o que está facendo é lixar, ensuciar a escena de tal maneira que non transmite ao espectador o que sí debe transmitir. Cando de repente o actor se dá conta de que realmente a exhibición é a parte final dun proceso, é dicir, que ten que estar moitos meses aquí traballando para poder sair a escena e dicir 3 frases. Non? O máis importante da Escola de Teatro Municipal, non só da escola, sino do proxecto teatral que vimos traballando dende hai unha década na estrada, é que foi o suficientemente importante como para converterse nunha opción vital, nun proxecto vital para moitos de nós. De alguna forma cambiou a nosa vida. María Liste estudou medicina, sin embargo, enfocou a súa vida cara a interpretación. De xente como Isi, xente como Fran Ameijeiras, que agora, mentre estou falando, está en Brasil facendo un curso con un dos máis prestixiosos pedagogos do clown. Falo de Ana Puente, de Chelo do Rejo, falo de xente na que o teatro se converteu nunha opción de vida. Non? E iso creo que é o logro máis importante da Escola de Teatro. Non? Un pouco aplicando o método de ensaio-error. Unha escola de teatro municipal ten que, por un lado, fidelizar un público, integrar a actividade teatral dentro dos hábitos culturais dunha cidadanía. En todo caso, convertelo nun instrumento de formación, un instrumento educacional, nun artigo tamén de lúdico, de ocio, acercar a súa programación ao ámbito rural, consolidar a súa oferta didáctica, mellorar as condicións nas que traballa o seu profesorado e despois sair victoriosa desa eterna loita que temos sempre co poder político. Un fenómeno sociolóxico digno de estudio, algo irrepetible, maravilloso. É dicir, é unha desas grandes conquistas que a nivel persoal e colectivo das que pode presumir a vila. Non? De repente a estrada se catapultou nos medios de comunicación a través do teatro, e iso é algo fermosísimo. Non? Nunca olvidarei a portada, por exemplo, do Faro de Vigo. É a primeira vez que vin un acontecemento cultural reflexado na primeira páxina na portada dun xornal. Non? Por un lado, Isi estaba empezando a converterse tamén nun referente a nivel televisivo, que era unha comedia que estaba moi ben estructurada, moi ben interpretada e tampouco estaba mal dirixida. Despois tivemos a enorme fortuna de que a primeira ou a segunda función a cola da xente chegou ao INEM, era unha cola de 150 metros, 200 metros, e esa foi a mellor publicidade que se puido facer realmente o espectáculo. Évidemment que je ferai un jour le grand saut d'eau qui me fera tout neuf, tout beau.